barcos noruegas durante o século pasado. Son Juan Lores e Alberto Paz. Juan Lores e Alberto Paz. Juan Lores é o presidente da asociación e Alberto é o portavoz. ¿No? A rolda de prensa é que pode parecer que pasou xa moito tempo dende que aconteceu para dar conta da viaxe que fixo a asociación e que fixo con eles o Grupo de Alternativa Galega de Esquerdas para visitar Noruega e demandar perante as autoridades tanto do goberno noruego como das autoridades do Estado en Noruega e da Unión Europea en Noruega pois que se solvente esta situación. Non? E eu, como deputado de Alternativa Galega de Esquerda, quero facer unha primeira valoración, non? E é que, unha vez máis, tivo que ser a oposición e tivo que ser a Alternativa Galega de Esquerda que fixera o traballo que tiña que haber feito o vagoneta de Alberto Núñez Feijóo. Non me de recibo que ante unha situación que afecta a miles de mariñeiros galegos, o goberno galego deixe orfo do seu amparo a estes mariñeiros. Creemos que, se nesa delegación estivera presente o propio goberno galego, seguramente se avanzaría moito máis do que xa se tenga avanzado na solución deste problema. E, polo tanto, eu quero reclamar que Alberto Núñez Feijóo que execute as responsabilidades de goberno e a súa responsabilidade de goberno defender a cidadanía galega e, neste caso, a mariñeiros xubilados galegos que teñen unha situación dificultosa por mor da vulneración dos dereitos internacionais do goberno noruego ao respecto do cobro irregular de impostos a estes mariñeiros. Non? Nos reclamamos, e así existen dúas resolucións deste Parlamento por unanimidade, de que o goberno noruego devolva a totalidade dos impostos irregularmente cobrados a estes mariñeiros. Non só a totalidade, sino tamén a actualización conforme ao IPC e con efectos retroactivos destes impostos, aos que viven e aos que xa non viven, porque iso é unha realidade. O goberno noruego deixa pasar o tempo a sabiendas de que a idade moitos deles é avanzada e, polo tanto, os mortos non poden reclamar. E iso é unha injustiza absolutamente inaceptable. Por eso nos creemos que se ten que solucionar para os mariñeiros e para as familias daqueles mariñeiros que xa pereceron na demanda desta solución. Pero, dende logo, unha vez que os compañeros de Longhope teñen recabado xa o apoio decidido do goberno do Estado, votamos en falta que ese apoio decidido non se faga dentro da Xunta de Galicia, porque dos 200.000 afectados, a parte máis importante é galega. E, polo tanto, o señor Alberto Núñez Feijóo e a Consellería de Pesca debera de poñer este elemento como elemento central das súas demandas perante o goberno noruego. Como así nos trasladou na reunión que mantivemos co embaixador do Estado en Noruega, que este sería o único elemento de fricción nas relacións internacionais entre o Estado español e o Estado noruego. Por lo tanto, nos recoñecemos que o goberno do Estado deu un paso ao frente nesta batalla e esperamos que o paso ao frente tamén se dea dende Galicia. Parece que unha vez máis se abandonan as súas responsabilidades e temos un goberno de turistas e non un goberno de responsables políticos que se interesan por aquelas cuestións que son fundamentais. Tamén anunciamos que de Alternativa Galega vamos a apoiar a manifestación que este colectivo vai a celebrar o 17 de decembro perante da Embaixada de Noruega en Madrid, porque creemos que hai que presionar o goberno noruego para que se adopte unha solución. E isto xa é a visión de Alternativa Galega de Esquerdas, non a visión da asociación que despois falará libremente para dar o seu punto de vista. Dende Alternativa Galega de Esquerdas, o igual que fixo o defensor do pobo noruego, creemos que isto ten unha única solución. E a solución é unha solución política. Un acordo entre os Estados que contribúa a dar unha saída a un elemento que se retrasa xa demasiadas décadas e que, polo tanto, ten que estar na xenda nos primeiros postos dos contactos entre os gobernos. E reclamamos ao goberno de Galicia que, canto antes xa, faga unha misión diplomática de presión perante o goberno noruego para que se solucione este tema. Si non, estará unha vez máis facendo deixadez de funcións e estará demostrando que Galicia non ten goberno. En Galicia existe un desgoberno e que, polo tanto, ese desgoberno o único que fai é acrecentar a miseria, a desigualdade e as situacións de pobreza da maioría social, que é a maioría agredida. Esa é a nosa situación. Vamos a continuar traballando neste sentido e
unha vez máis traeremos a este Parlamento iniciativas para demandar o que acabamos de plantexar, non? Que isto se xa tomado como un elemento central da política da Xunta de Galicia. O decimos porque unha vez máis sentimos frustración, frustración como xente o 100% da cidadanía galega. Este Parlamento moi poucas veces toma acordos por unanimidade, moi poucas veces. A capacidade de negociación do goberno é inexistente e do grupo maioritario tamén. Pero cando se atopan con unha resolución unánime, son incapaces de executar. Se queda simplemente nun efecto de protocolo e de publicidade e propaganda valeiro de contido. E un pobo e unha cidadanía como galega non se pode permitir que o Parlamento galego sexa, ás veces, simplemente un elemento de publicidade e propaganda. Porque aquí reside a cidadanía. E cando a soberanía da cidadanía dice unánimemente que se ten que tomar algo como prioritario, isto debe ser así. E iso será o que traslademos ás vindeiras comisións ou sesións do Pleno, que seguramente se farán xa no vindeiro período de sesións, pero que ese é o noso compromiso e vamos a continuar traballando. E é certamente lamentable que teña que ser un grupo da oposición o que tome iniciativa de acompañar nunha misión diplomática aos marineiros cando esa iniciativa tiña que partirse do actual goberno. Unha conselleira acostumada ás comidas, acostumada ás comelladas, pero incapaz de tomarse o traballo en serio e de resolver os problemas. Este país ten problemas moi serios, este é un desos problemas, ademais da súa xente maior, de aqueles que manteñen as familias deste país. Se non existisen pensionistas, hoxe habría unha revolución social na rúa. E, en cambio, os pensionistas agredidos son aqueles que non reciben apoio por parte do goberno. Máis nada por parte deste portavoz de Alternativa Galega e, en todo caso, deixo a palabra a Alberto Paz, que é o portavoz da Asociación Non Hog de Marineiros Afectados por esta xira. Señores, buenos días a todos. Estamos un pouco sorprendidos na Asociación Non Hog, dado que en 2011 recibimos unha carta do señor Alberto Núñez Feijóo, dicindo que tanto a min, unha que lle mandei o personal, como a directiva da asociación, da cual eu non era socio por aquel entonces, nos ia a recibir a conselleira de Pesca. Pero estamos no 2014 e ainda estamos esperando por entrevista. Tuvemos que dar pasos moi grandes, pero sin axuda ninguna do goberno, que ten do partido que ten o mando na Xunta de Galicia, que é o PP, non exactamente a Alternativa Galega. Eles sí deron un paso ao frente para acompañarnos a Noruega. Temos apoio explícito do goberno central, que está nas mans do PP tamén. Ojalá nos expliquen ou nos pode explicar o señor Feijóo porque non dou un paso ao frente para axudarnos un pouco máis. Somos ciudadanos galegos de pleno dereito, españóis. Pagamos impostos como todos. Somos jubilados, demos moitos millóns en divisas a Galicia e a España. Quixéramos saber o porqué de non nos deparar outro tipo de axuda. Calquera do PP, como veu este homem, o señor Fajardo, podría haber vindo con nós a Noruega. Non o iban a comer, ni o iban a prender. Noruega é un país democrático. Ali podes ir reclamar o que se queira, como tamén aquí. Entón, pediría unha explicación ao señor Feijóo, ou pública ou privada, como el queira, pero que nos diga o porqué de tantas largas e de tanto abandono a xente maior que traballamos tanto por este país. Agora vamos ter unha manifestación en Madrid o día 17 deste mes. E a partir do día 17 teremos unha cada mes, hasta que Noruega, a ver se accede a chegar a un acordo con nós. Pero aquí nadie nos pregunta de onde sacamos os cartos, ni si necesitamos algún tipo de axuda, ni si chegamos a calquera sitio e nos dan de pau. Eso non importa. Calar a boca é o que importa, é soterrar a cousa. Pois así non debe de ser. Isto para mí non é ningún tipo de democracia. Gracias, non teño máis que dicir. Bueno, en todo caso, se tens alguna pregunta... Eu quería saber cantos están afectados en Galicia por esa, digamos, actuación do... Aquí en Galicia? Sí. Aquí en Galicia, os debemos ser do orden de 8 a 10 mil. 8 a 10 mil? Sí, un 80% sempre fomos galegos. Estamos aí incluindo os non vivos tamén. A
aquí contamos a todos o que se pidió ali en Noruega, o que se pidió ao secretario de Estado, que falei con él, foi que aquí había que devolver os impostos non solamente aos que estaban vivos, sino aos que estaban mortos porque deixaban familias atrás. Sempre que haxe un contacto con Noruega, entre España e Noruega, vai estar sempre encima da mesa hasta que se solucione. Isto son palabras da Secretaría de Estado, do Ministerio de Asuntos Exteriores e Cooperación, da Secretaría para a Unión Europea, e asimismo do propio embaixador en Noruega, o señor Antonio López, e do ministro conselleiro da embaixada, señor Raúl Bartolomé. Eu solamente quero dicir unha cuestión deste tema. É certo que o goberno central, e así se nos trasladou na reunión que tuvo na embaixada de España e Noruega, agora deu un paso a frente. Pero hai que reconhecer que deu un paso a frente unha vez que se fixo todo o traballo. Quer dizer, estes mariñeiros, xubilados, personas de avanzada idade, levaron un traballo incluso legal feito absolutamente impresionante. E unha vez que a documentación é tan clara, que queda claro que hai caso e que, por tanto, esa reclamación é xusta e legal, o goberno le queda máis remedio que dar un paso adiante. Pero que é realmente tremendo que teñen que pasar 20 anos de traballo esforzado de pensionistas para que se dé ese paso. E poño un exemplo. Tiveron que ser estas 4 persoas que estaban xa aquí, os 3 que estaban a este lado, esa compañera que está sentada, quenes foran o Archivo Nacional Noruego a pendurar e peneirar toda a documentación para topar contratos de mariñeiros, para topar compromisos dos dous gobernos, cando eso, nun estado normal, xa non digo nun estado avanzado, digo nun estado normal, teria que facelo a propia administración pública. E tiveron que ser eles, cos seus recursos, é dicir, autofinanciándose, que les fixeran ese traballo, e contando con traballo esforzado, e, desde logo, sin remuneración, o cual é tremendo, de moita xente en Noruega e neste país. E iso creemos que é unha xustiza que hai que resolver para este caso e para o futuro. Non poden abandonarse a xente a que eles se organicen e pasan demasiadas veces neste país. Si, Fajardo, podedes explicar, porque eu desconhezo, basicamente, a reclamación e o porqué de non poder se... Sí. Brevemente. Os mariñeiros noruegos estaban obrigados a pagar unhas taxas e impostos que se traían das súas nóminas, que eran exactamente igual as taxas e impostos que pagaban os noruegos. O que pasa é que esas taxas e impostos non lle daban dereito a ningún tipo de prestación, pero tampouco a ningún tipo de servicio, posto que, en realidad, non estaban en Noruega disfrutando dese tipo de servicio. Hoxe, o que dice, por exemplo, o defensor do povo noruego, é que, moi probablemente, a normativa noruega incumpla unha serie de permisos europeos de obligado cumprimento, e que, polo tanto, sería razonable non que se lles pague a prestación de pensión, sino que se devolvan as tasas irregularmente cobradas naquel momento, actualizadas ao IPC actual. Que é a reivindicación, se non me equivoco, sí, que agora teñen os mariñeiros, que se devolvan o montante das tasas irregularmente cobradas neste sentido. E iso ten exemplos xa moi evidentes. Na propia Noruega pasou e se acaba de gañar no xulgado un tema moi parecido con os submarinistas das plataformas petrolíferas noruegas. Entón, é un tema que ten un proceso legal complexo, pero que, evidentemente, hai caso, e un tema absolutamente irregular. E, en todo caso, Alberto pode tamén explicar mellor. Sí, mire, nos, en Noruega, fomos contratados legalmente, sempre traballamos baixo a legislación do país, non? Entón, aí había unha lei creada aos profesos, aos estranxeiros, que dicía que nos, os estranxeiros, non podíamos pagar a contribución a parte do traballador proporcional á Seguridade Social por lei. Ou non ser residentes en Noruega, nin ter nacionalidade noruega. Ben, pero si éramos residentes fiscales obligatorios. Co cual, a Seguridade Social noruega non se financia como aquí en España. Aquí é aporte do traballador, aporte do empresario, e está a cousa. Non, ali é aporte do traballador, a parte correspondiente, aporte do empresario, e despois
Noruega é un país pequeno, que non ten tantos millóns de habitantes como España. Sabía unha parte dos presupuestos xerales do Estado para o sustento da Seguridade Social. Evidentemente, que neses presupuestos xerales do Estado, aí van, eso fórmase cos impuestos que pagan todos os ciudadanos, nacionales ou extranxeiros. O sea, que directamente non cotizamos, indirectamente sí, nos financiamos carreteras, hospitales, educación, pensións dos maiores, pero non recibimos nada a cambio. Non sempre residimos en España, non tiñamos seguridade social para nós, salvo en caso de accidente ou enfermedade contraída a bordo. Non tiñamos ningún tipo de cobertura social para as mulleres e para os fillos. Ali hai unhas importantes coberturas sociales que nos corresponderían, que son o pago mensual a cada fillo, actualmente son do orden de 400 euros mensuales, daquela, pois, non sei, sería a mitad, ni nos pagábamos viaxes de volta, tiñamos que costeámonos nós, si nos pagaban para ir para bordo do barco, a carretera Puerto do Mundo, pero despois de cumplimentar o contrato, en principio eran dun ano, despois nove meses, despois foron baixando. Estar o tempo pertinente a bordo, se usted desembarcaba en Australia, o Japón, ou donde fora, tiña que traballar dos meses para pagar seu viaxe, costeado. O sea que Noruega con nos cometeu non solamente unha injusticia social grave, sino así mesmo un crimen social. Pero non con nos, sino con todos os estranxeiros. Entendo que por parte de Noruega actualmente a millón non sería moi difícil solventar o noso problema, pero como acabo de constatar en Noruega, Noruega o que teme é que hai cento e pico de mil estranxeiros detrás de nos con o mesmo problema, que se nos, estimando así máis ou menos, son 500 e pico de millóns de euros a devolver dos impuestos recaudados durante 40 anos de 12.000 mariñeiros españoles, que poden ser 14 ou 15, pero bueno, falemos de 12, eso que lhe saldría por 500 e pico de millóns de euros pode salir por 2 ou 3.000. Siga habendo mariñeiros galegos traballando nestas condicións? ¿Cómo? Siga habendo esta situación, siga habendo mariñeiros... No, actualmente non, porque desde o 94 para aquí, Noruega está dentro do Tratado de Libre Circulación Europeo, de Libre Comercio, entonces aplica a normativa europea. Sí. Hai unha cuestión que é importante. Nos aproveitamos a visita, unha vez que estamos ali, para tamén coñecer a situación dos galegos en Noruega. Ah, e eu quero trasladar que é unha realidade que non se está contando. A maioría dos galegos en Noruega que van ali ao paraíso, resulta que non se atopan ao paraíso, se atopan ao inferno, con situacións absolutamente lamentables no día a día, con verbeiras dificultades para sobrevivir. Falamos con xente que levaba dous meses comendo o mesmo tipo de pasta, porque é unha pasta que ten gran volumen e, por lo tanto, enche moito e non se gasta casi nada. Quero decir que é fundamental tamén que o goberno estatal e galego axude aos nosos xóvenes que emigran prometéndose esa terra prometida, resulta que ali se atopan con un auténtico inferno. Incluso eu creo que é necesario que unha vez nos estamos expulsando, Feijóo presume de que lles dá axudas para irse e lles ponga maleta para irse, deberíamos de axudarles máis. E, por exemplo, en Noruega, deberíamos de tratar co goberno noruego que non pode ser que algo que é obligatorio para traer a Noruega, como é falar noruego, sea a través dun curso que costa unha barbaridade. 500 euros o mes custa ese curso obligatorio, que en moitos casos é o que cobran os nosos mozos e mozas en Noruega. Por tanto, eu creo que fomos por unha realidade, pero nos atampamos outra realidade tamén, que a día de hoxe os galegos que traballan en Noruega, non os que levan tempo, os que están chegando agora, teñen verdadeiras dificultades e por primeira vez será ese dumping social. Por primeira vez, os cidadáns galegos que están en Noruega viven e perciben peores condicións salariais que os noruegos, e iso é algo que hai que denunciar. Eu, personalmente, ali cando estuve co secretario de Estado, unha das cousas que lle dixen, dixenlle, por favor, porque o día antes estuve falando con xente española, chicas que non chicos, moi ben preparados e que están ganando 6.000 coronas mensuales. Se teñan ustedes a decencia de tratar aos nosos nacionales de parar o mesmo trato que nos lle deparamos en España aos vosos. Porque aquí hai xente, ustedes, xente española, que teñen a traballar con 6 e 7.000 coronas. Isto é unha cousa ingrata.
máxime cando procede dun país como Noruega. Ustedes se dicen que están á cabeza de Europa en dereitos sociales. Ustedes conceden premios Nobel. Ustedes promulgan a paz no mundo. É todo isto verdad? Ou todo é unha mentira de cara aos demais países? Pero así como eu dixe, eu comentei ao embaixador, noso tamén, cando estuvemos reunidos con ele na residencia dele, eu dixe, pero vamos a ver, señor, aquí, a xente esta, como ve para aquí, lle depara neste trazo, que somos nós terceiromundistas, ou que pasa? Nos noruegos en España deparamos un trato pertinente, porque, ojo, aquí en España non hai moitos noruegos traballando, pero tamén hai noruegos traballando. E os que traballan aquí teñen as mesmas condicións salariales e os mesmos aqueles que nós. E se o noruego ven aquí e é preparado e tal, dan un traballo como Dios manda, se o hai. Entón, eso debería de ser recíproco. Porque eu dixía a ele, ustedes están en Schengen, ustedes están no Tratado de Libre Comercio, non son membros da Unión, pero ustedes teñen unhas leis aí que cumplir. Por lo menos con cidadanos europeos. Unha última pregunta. O día 17 vas a manifestar en Madrid. As próximas manifestacións que vas a facer, teñen planeado facer aquí alguna en Galicia, aparte en Galicia? No, aquí en Galicia de momento non temos ninguna, porque de momento non hai razón pertinente para facer ninguna manifestación contra o goberno español. Porque o goberno español, ao contrario do que creíamos, o central, estou falando, non o autonómico, puntualicemos. Xa prefixo as cuestións pertinentes desde 1952. A nosa presencia constatase na flota noruega desde 1948, o primeiro convenio que se lle presentou a Noruega encima da mesa para firmar sobre temas sociales foi no 52, no tempo de Franco, no 64, no 70, no 67 e no 82. No 82 xa estaba listo, traducido para firmarse, houbera dúas reunións entre as autoridades noruegas, unha en Oslo, outra en Madrid, estaba pendiente para firmar en enero de 83, chegou a toda poderosa Asociación de Armadores Noruegos, e tirou unha abaixo, dicindo que para os españoles que estaban nas plataformas, pero que estaban na flota mercante, non había direitos. Tamén hai a partir de un documento do xa antigo Instituto Español de Migración, donde o goberno español reconocía que nós, o pago dos nosos impuestos en Noruega sin contar a prestación ninguna non tiña outro carisma que ser un canon de pagar por traballar. Que consideraba? Facía a consideración de leválo ante a OIT ou leválo ante o Consello de Europa. A posterior, pois non sabemos o que pasou. Eles aí, nos a partir do 86 e así, fumonos vindo, bueno, aí quedou o tema, a partir do 94 xa se tuveron que adaptar a normativa europea. Pero aí tuvo un fallo España. Xa lle dixen as autoridades españolas en reiteradas ocasións, cando foron a firmar, aí España xa tiña poder de veto, no 94, e cando Noruega chegou para querer entrar, era de vetar a entrada. Dicir, sí, benvidos señores noruegos, pero reconozan máis xente que teña aquí pendiente desde tal ano. Ou díanle unha compensación, ou liquiden, ou fagan como queiran. En tanto en cuanto, ustedes esperen aí a que arreglen o tema. Eso foi o fallo do goberno español. Ahora, eu sempre pensei, amigos meus compañeros, que España sempre nos tuvera abandonado, claro. Nós tampouco mirábamos moito, estábamos navegando, viñamos de vacación, marchábamos, non había ningún lío, a cousa, e máis sempre esperábamos que Noruega nos reconocería os nosos direitos. Que non foi así. Aí foi o fallo do goberno español. En fin, agora, pois, parece ser que temos axuda. Amén, vale máis tarde que nunca, non? Que tipo de impostos éramos que estaban a pagar? Pois entre o 36% ou 40% do bruto mensual. Ali os impostos son progresivos, non? Máis ganas, máis pagas. Eran cantidades importantes. O sea, o que chegaban de impostos xa podían manter a familia. Realmente, tento que cobrarnos eses impostos, pagamos por todo, é que teñan a cara dura. Xa non digo que nos dean unha pensión, non, non. Se non houve cotización para ela, ben, está ben. Pero que nos devolvan o que indebidamente nos cobraron. Nin tratado sobre doble imposición, nin non tratado. Nos, como non residentes, non tiñamos nada que pagar en Noruega.
Para exemplo, aquí en Europa temos a flota inglesa. A flota inglesa, os marinheiros, e houve moitos galegos, non galegos, españoles, que traballaron nela, e non eran residentes en Inglaterra, ao chegar ao parte inglés, liquidaban-lle. Daban-lle a liquidación o finiquito, e a men devolvían os impuestos. Que, outro, podemos copiar de Noruega, salimos da crisis rapidamente, todos os canos e canos estrangeiros tenemos en España, pero 5 ou 6 millóns, a verá. Pagan IRPF, e todo, e botámonos fora, e dámonos os cargos. Xa está, xa salimos da crisis. Sí, sí, prácticamente, si non toda a mitad. Pero claro, creo que España ten moitos defectos, pero tamén ten moitas virtudes. Non somos tan indecentes como a Noruega. Porque en ese aspecto, Noruega é unha indecente, con todos os respetos aos seus cidadanos e máis ao seu goberno.